fora de xogo, macho, línea. Entre os apoios que tivemos, bueno, sobre todo, pois, contamos para esta campaña pois, co apoio do BDS Galiza e despois tamén ca Comunidade Palestina de Cataluña e incluso tamén pois, con palestinos que viñeron dende Madrid. Entón, pois, por ese lado, o ter como rival Palestina, que a nosa intención pois, era ter tamén pois, un rival que nos permitese poñer de manifesto a situación que vive o povo palestino, a situación de opresión que vive día a día no seu propio país, pois, todas as comunidades palestinas nos apoiaron moitísimo. Despois, como sempre, pois, todos os centros sociais que nos permitiron poñer a venda os nosos cartóns. Tamén temos que indicar o apoio de Pilar Neira, bueno, en xeral, pois, todos os xogadores que están facendo que poidamos desfrutar deste xogo. Pero por outra banda tamén temos que destacar pois, todas as trabas que se nos puxeron, que este ano pois, ainda foron moito máis que o ano pasado. É dicir, este ano a Federación tomou un papel activo, totalmente activo, en chamar a clubes para indicar pois, que non nos deixasen vir xogadores, tanto masculinos como femininos. Entón, eso sí que foi algo que nos sorprendeu, porque a 15 días tiñamos moitísimos xogadores de segunda B que iban a vir e que finalmente pois, se borraron por presións. Entón, pois, eso sí que é algo que queremos denunciar, porque non creemos que, vale, se unha federación pois, xa non quere pois, organizar o partido da selección galega, que é algo que deberá de facer, pero se non fai eso, o que non podemos chegar a admitir é que realmente pois, o que faga é boicotearnos activamente pois para que os xogadores se neguen a vir. Nos valoramos moi positivamente, como podes ver aquí, toda a xente que está enchendo este campo de futebol dos Remedios, máis de 1200 persoas, e a pesar de eso, do boicote de organismos, o boicote de organizacións, como unha vez máis o povo demostra que este povo galego que está vivo, que ten ganas de facer cousas e que ten pois moitas cousas que reivindicar e o fai, a pesar do frío, a pesar de todas as circunstancias. Creemos que hai que actuar, a nosa actuación pois non é que sexa a mellor gran cousa, pero sí que é unha forma de ver pois como o povo autoorganizándose pois ten digamos agallas para sair adiante e que poidamos facer isto. Entón simplemente creemos que é necesario que nos autoorganicemos, que non agardemos polas súas políticas, senón que pasemos a acción nos mesmos, e temos que pasar a acción pois dende un punto de vista global, dende que somos todos galegos e de que estamos defendendo a Galiza, ese é o noso objetivo. Agora, pois que a selección de fútbol xogando, con homes, con mulleres, evidentemente, dende unha perspectiva sempre de xénero, dende unha perspectiva de loita solidaria con outros países, como pode ser Palestina, e creemos que iso é o objetivo que debemos de ter todos e todas os que acreditamos neste país. Atopéme con un bardo chamado Pontal. Díxome que estaba triste, que non tiña emprego, porque xa nadie quería escritar rock galego. Eu lle dixo, ten comigo, díxate de pinos, e verás que polo menos era divertido. Rock, rock en galego, rock, rock en galego, rock, rock en galego, rock, rock en galego, rock. Contemplando as marismas, atopéme facendo toples a Rosalía. Pregunteille que tal se vivía no ceo. O peor é ter que aturar Álvaro Cunqueiro. E lle dice, miña rula, podía ser peor. Imagínate a Fraga, alcalde de Padrón. Rock, rock, rock en galego, rock, rock en galego, rock, rock en galego, rock, rock en galego.
ganas dun bello cursazo. Resulta que se trataba dun tal Valle Inclán. Tal mestura de esperpento resultó señal. Yo dicen que me fixera portada do disco. Se me invitas unha caña con taza con vino.